Muchas gracias, señor presidente. Boa tarde a todos y a todas. Ben, no pasado debate de interpelación que se sustancia con esta moción, o señor conselleiro rematou, sentenciou na súa intervención que o peche das escolas no medio rural era un feito causado únicamente pola falla de nenos e de nenas no rural, un feito directamente relacionado e consecuencia da crise demográfica que afecta ao noso rural. Ignorou, dende o noso punto de vista, o señor conselleiro, un elemento central, polo menos un dos elementos centrais deste debate, que non é outro, precisamente, que o papel que a escola ten como un dos actores fundamentais na vertebración dun pobo na súa propia dinamización, ademais. Centrouse o señor conselleiro na súa intervención, como adoita ademais a facer o goberno galego, nunha única dimensión do problema, a dimensión puramente economicista e de rentabilidade, esquecendo, dende o noso punto de vista, variables de moita máis importancia. Esqueceu o señor conselleiro, e o fixo deliberadamente, imaginamos, doutra dimensión fundamental da escola rural como activo esencial do sistema institucional dun determinado territorio, dun determinado pobo. Quero referirme neste punto á definición que facía Jean Prats claramente a este respecto no ano 2004, e dice textualmente: a escola é un elemento que forma parte da estrutura institucional dentro dun determinado territorio, no noso caso, o rural. É un actor máis entre os diferentes actores, que dota de eficacia e equidade o grupo social no que se atopa integrado. A desaparición da escola supón a desaparición do sentimento de pobo habitable e tamén da ruptura do propio sistema institucional, en consecuencia, da dimensión organizacional e identitaria do medio rural. Creo que Prats explica claramente eso que eu intentei explicarlle ao señor conselleiro cando lle decía que cando se pecha unha escola, cando se cerra un colexio, se asina unha condea de morte definitiva para un pobo, para unha vila. Hai unha segunda dimensión, señor conselleiro, que este goberno tamén esquece de cotío. Estou a falar da escola como receptora das identidades e das emocións dunha determinada comunidade, dun determinado pobo. A escola, e ademais a escola especialmente no medio rural, é unha institución onde toda a comunidade se sinte recollecida e identificada. Nos pobos e nas vilas existe un sentimento de pertenencia á escola. As familias sinten que os seus fillos e as súas fillas pertencen á escola, pero tamén sinten que a escola pertence a toda a comunidade. É, pois, un sentimento de pertenencia absolutamente recíproco. Polo tanto, na escola danse e construense vivencias, emocións e experiencias de carácter colectivo que son esenciais para a vertebración dun pobo, para a vertebración dunha comunidade. Cando se pecha unha escola, se quita, se extrae, se elimina un elemento vivo, non só un servicio, sino un elemento vivo e esencial para unha determinada comunidade. E chegamos así a unha terceira dimensión, que dende o noso punto de vista resulta fundamental á hora de xustificar a defensa da educación pública no medio rural. E é a dimensión da escola como elemento configuración da construción social, da construción social do rural. Refírome ao papel da escola como elemento de conexión das tradicións coa innovación, da cultura e da sociedade, da ética e dos valores dun pobo e dunha comunidade, e así un longo etcétera. Son, en definitiva, estas tres dimensións, e non únicamente a economicista, que é a que emprega o goberno galego, as que fan que as comunidades non dubiden en ningún momento en contribuir co seu tempo, co seu diñeiro, co seu esforzo en defender e en potenciar a escola do seu pobo. Temos sobrados exemplos destas situacións. Temos exemplos de familias que colaboran no arranxo da escola do seu barrio ou do seu pobo. Temos exemplos de familias que non dubidan en axudar cando hai que repoñer un determinado material ou cando hai que organizar calquera actividade pedagóxica. As familias, a comunidade educativa, sente a escola como algo vivo e algo seu. E é precisamente por esa triple dimensión, baseada nesa confianza e reciprocidade entre a escola e o pobo, entre os veciños
e o sistema educativo por o motivo polo que as familias defenden a escola das súas vilas e dos seus povos e por eso se movilizan cando hai un anuncio de peche dunha escola, sobre todo no medio rural. E por esta triple dimensión, a institucional, a social e a emocional e identitaria, pola que o sistema educativo do rural é fundamental para a supervivencia non só da educación e da escola no medio rural, sino de Galicia como povo, polas razóns que acabo de decir. E son estas as razóns, en definitiva, que justifican a necesidade de dar un pulo serio e decidido para apoiar o sistema educativo no medio rural. Os escoitamos o novo conselleiro de Política Social falar dun problema serio demográfico no noso país. E se anuncian medidas que son vagos anuncios en forma de parches para resolver esta situación. Pois ben, o dixen na interpelación do pasado pleno e o reitero agora. Non hai unha solución ao problema demográfico de Galicia que non pase por potenciar a escola no rural o sistema educativo no medio rural. Non o hai. E lamentando moito, señor conselleiro, ese apoio non existe. Non existe un apoio, nin ese apoio é moito menos decidido por parte do goberno galego. O vostede, señor conselleiro, o dixo claramente no pasado pleno. Se pechan escolas porque non hai nenos. E eu digo algo que é totalmente contrario que vostede di. Non hai nenos porque se pechan escolas. Non hai nenos porque se pechan centros de saúde. Non hai nenos porque se pechan granxas e explotacións gandeiras. Non hai nenos porque se pechan portas no rural. Portas que non se volven a abrir. Teríamos que preguntarnos se a intención do goberno é de verdade axudar, potenciar, impulsar a escola no medio rural. Por que non se activan medidas preventivas antes de proceder ao peche definitivo dunha escola? Porque o certo é que o goberno permanece pechado de brazos, cruzado de brazos, agardando que a unha escola chegue a ese número fatídico de 5 alumnos. E cando ese número mínimo non se cumple, pois se pecha definitivamente. Por iso nos traemos esta iniciativa, porque creemos que a obriga do goberno é anticiparse a ese momento, a ese punto fatídico, e porque creemos que ten unha obriga de facer un traballo preventivo nunha materia que é fundamental, como decía ao principio, para o futuro de Galicia. Nos, hoxe, no momento de presentar a moción, é o momento onde temos que facer as propostas. A denuncia xa fixemos, señor conselleiro, dende que goberna o señor Feijó, pecharon en Galicia 500 aulas no rural, máis de 100 escolas que desapareceron para sempre. Agora nos toca facer as nosas propostas, e son propostas moi concretas e asumibles. En ningún caso lle servirá o argumento economicista. As propostas que facemos se poden facer simplemente con vontade política. En primeiro lugar, nos consideramos fundamental a Constitución, que o Parlamento constitúa unha comisión de estudo parlamentar sobre a situación do ensino no rural, grave, como dicía, coa participación dos axentes sociais, das asociacións de pais e nais de alumnos, dos concellos afectados, para analizar exactamente, pode ser que alguén non teña razón, evidentemente, cal é a situación rigurosa do noso ensino no rural. En segundo lugar, propoñemos nesta moción crear un observatorio, Observatorio Galego do Ensino no Rural, para facer un seguimento das necesidades concretas e particulares do ensino no rural, propor accións formativas específicas para o ensino no rural e para o profesorado, crear un centro documental e de producción de materiais para o fomento da investigación e innovación dentro do que é o ensino rural. En terceiro lugar, propomos a creación dunha comisión de seguimento e control sobre a evolución da matrícula dos centros de ensino no medio rural en perigo de peche. Pretendemos que o goberno active medidas antes de que estes centros se pechen e que cando a matrícula decreza e se acerquen a esa cifra, a ese número, como decía, que anuncia o inminente peche, se actúen medidas preventivas. Medidas dirixidas a activar
mecanismos para que ese centro pueda sobrevivir en el futuro. Y en cuarto lugar, y finalmente, proponemos que ahora figura dos centros rurales de investigación e innovación educativa, os CRIE, contemplados en la normativa estatal, existentes en nuestras comunidades, y que son centros fundamentales para la dinamización del ensino no rural, favoreciendo la colaboración de las diferentes comarcas y comunidades educativas, como centro de documentación, como centro de innovación y, sobre todo, para poner en valor o inmenso capital educativo que reúne o no su ensino rural en Galicia. Son medidas que el Gobierno puede asumir y que esperamos que, en este caso, o grupo mayoritario asuma se ten voluntad de defender o ensino no rural de Galicia. Más nada de momento. Gracias, señor Vázquez.